señoras, señores, son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, ai, é que agora quero vos, agora non me apetece enfadarme. Por favor, seguídenos en @Voltas co Prato, porque aí pouco a pouco imos subindo todas as receitas que facemos e que son receitas realmente increíbles, espectaculares, maravillosas. Unhas receitas que cociñan dúas persoas que, polo menos unha delas, aspira a ser a cociñeira galega do ano. Que pasen, por favor, Xulio Mato e a querida Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Para atrás. Arrancou porque ten... Porque vai a gañar. Claro. Sabes que din... Está ensayando para subir ao No, podio. sabes que pasa? Sabes que din que Mbappé ten moita saída, que sal moi rápido correndo. A Begoña pasa igual. Sai, ten un reprise, unha arrancada. Sabes quen é? Non, ten nin idea. Ni falta che fai. Non pasa nada. Non sei que lle pasou xe a Begoña, que parece que come un payaso. Ou non? Estou contenta de estar aquí, vin contenta polo camiño, vin cantando. Vienes cantando desde Berín. Veño cantando moitas veces, algunha vez equivoqueime de salida. Imagínate onde fon salir, a Arteixo. Pero é curioso, porque vir desde Berín non son 5 minutos. No, son 2 horas e 10. Que cantaxe o repertorio inteiro de Albano. Todo o que sale, veño oindo... Antes de coñecer a Romina. Bueno, a nosa queridísima Begoña está moi contenta porque a semana pasada gañou luns, martes e mércores. Veremos que pasa hoxe, a ver que lle trae Mer, de Cabo de Cruz, en Boiro. Boas tardes, chamame Mer Saborido, son de Cabo de Cruz e teño unha receta de salmón ao forno que a fago moi a menudo porque aos meus fillos lle gusta moito. Entonces, corto patata panadera, boto un lobo de salmón, sal, aceite e un chisquillo de agua para que non se me queime. E a verdade é que me sale moi rico. Quería que estes grandes cociñeiros que tendes no programa que me deran outra receta para sorprendelos. Hai, aparte, un saludo moi especial para os meus fillos Alex e Sergio, pero o resto da miña familia e para a xente de Cabo de Cruz. Biquiños. Un aplauso para Mer de Cabo de Cruz, que está connosco. Oxe, ole. Aí está. Vego, dale. Aí está. Case baila mellor cando ten... Mira. Está feito xa. Además, Xa está o salmón. Vamos ao tema que aquí hai moita plancha. Salmón a menear. Perdón. Bueno, decía Mer de Cabo de Cruz que quería algo especial, non darlle aí unha voltiña ao que está habituada a facer. E non sei que propostas traedes, don Xulio Mato. Pois mira, eu vou facer uns roliños de salmón recheos de lagostino, recheo de espinaca. Como? Vai ser un re-recheo? Un re-recheo, moi ben. Un recheo con R doble. Un dobre recheo. Wow, esta idea é moita idea. Mira, pai, que pedazo de salmón, Que bonito, Está vendo a Vexe xente. como Este brilla. salmón non é un salmón calquera, Isto é moito No. nivel de salmón. Pensedes que nós imos ao barato aquí, No. Aquí enterramos en cartas para ter un bo salmón. Begoña, que vas facer ti? A ver, Pois eu vou facer unha receta moito mellor que a de Xulio, evidentemente. Por eso é finalista. Vou facer, Aí está. un salmón crocante, un guiso, Vai unha fritir, salsiña vai fritir. blanca. E vou facer un salmón crocante. Xa verdade, xa Vai ves que fritir. rico queda. Mira, queres, Déxame vivir. Señoras, señores, salmón crocante contra salmón re-recheo ou recheo dobre. Requetecheo. Ou requetecheo. Requetecheo. Cociñamos salmón, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, a ver, don Xulio. Bueno. Dobre vamos recheo. Vamos facer unha matriusca de salmón. Vale. Unha matrisca de salmón. Foi unha idea da jefa esa, Sí, non é sí. meu, o chiste non é meu. Sí, é un chiste un pouco delas. É un chiste delas. Bueno, mira, Vale, primeiro, dalle. agua a ferver porque vamos a escocer as escocer. espinacas, escocer, Escocer, o escaldar. salar, o escocer. Escocer tamén se di. Bueno, eu digo escocer. Vale, moi ben. Mira. Aí están esas espinacas maravillosas. Salmón. Vale, Recheo de lagostino, recheo de espinaca. Vale. Entón, primeiro temos que empezar de dentro para fora. Entón, empezamos pola espinaca, vale? Vale. O recheo son sempre... Meterei. Xa quero dicir, sempre se empeza polo de dentro, e despois o de fora, ou non? No, depende. Porque, por exemplo, nos postres moitas veces faço o de fora e despois meten Que se non temos o de dentro preparado, escusamos ter o de fora. Tamén é verdad, Vale? tamén é verdad. Entón, Bueno, mira, a xente da casa que nos chame, eso vamos a 664-483-419, é o teléfono da Voltas co Prato, o que podedes chamar e comentarnos se vos gusta o salmón, se non vos gusta, se vos gusta re-reencher as cousas dúas veces como a Xulio, ou se preferides facer receitas crocantes e moi vitoriosas como as de Begoña Vázquez. E recordade que como todos os días repartimos 50 euros dunha vez, Xulio. E 50 doutra. Aí está. Na televisión dos salmóns sin piel. De Galicia. Vale. Bueno, Veña, mira, quitarlle a pel. é un peixe moi bo pos luns porque é un peixe de factoría, vale? Vale. Peixe de factoría, entón Moitísimo, hai moitísimo salmón, non? Témolo calquera día. De acuicultura. En Noruega hai moito, vale? Ajá.
E ali na nosa zona, na zona da estrada, hai moito tamén, nos verdad. ríos, vale? Sí, sí. O noso é moi caro e moi Además, pouco común. por exemplo, vale? o Ulle sempre foi lugar de produción de salmón, non? Claro, pero hai moi pouco, entón por eso está moi cotizado. Entón, mira, vamos a sacar uns filetiños así moi finiños, vale? Porque queremos que se nos cociña, non vai haber trampa tampouco, últimamente vamos a peito aberto, sin trampa nin cartón. Sí, sí, Entón, está... fileteamos, quere vamos a facer son así 4 receitas ou 5 rápidas para que a xente da casa poida facer. A mí estou facendo Rápidas, ricas, hoxe pola noite, mañá diferentes, ao mediodía. e moi sabedeiras, Aí Sí, sí. E sempre dicimos que está moi ben que haxe de acuicultura, non produtos, porque senón o salmón, como dicías ti, o salmón é boísimo o da Ulla, pero o precio sería un pouco máis prohibitivo, non? Claro. Sería un pouquinho máis caro. Entón temos salmóns espectaculares tamén. E tamén unha maneira de non esquilmar os ríos, E non de? De non esquilmar os ríos e que non... Tamén é certo. Claro, e que non desaparezcan certas certas especies, case por todos. Eso, Sí, bueno, sí. entón, mira, temos por aí xa eso preparadiño. Moi ben. Entón, agora vamos a ir co recheo, que eso xa temos casi escaldado de todo, porque Isto a é espinaca nada. é algo que coce moi rápido. Moi ben. Mira, teño aquí un pouquiño de cebola xa pochada, vale? Como media cebola, máis ou menos. Canto, dixetes? Media cebola? Media cebola, Vale. sí. Eso vai ser o recheo... Isto vai ser o recheo. Vale, do O recheo salmón, do lagostino. do lagostino. Eso é, É que, o programa dura media hora, non me dá tempo de Como é un facer doble, todo. como é un doble Un recheo... dobre recheo, mira, un pouquiño de queixo curado galego, vale? Vale, vale. Un que che guste, que xa sabemos que se che gusta a ti vai ser de Arzúa. Correcto. Vale, unha pouquiña crema de leite, unha nata, vale? Ah. Todo isto xa empezamos a mesturar. E iso vai dar metido dentro dun lagostino? Sí, xa verás, ten fe. E o lagostino vámoslo meter dentro do, como che dixen, dentro do salmón. Alta cociña, non voltas co prato, eh? Sí. Estamos hoxe... Estamos hoxe a tope. Como estamos a tope? Escorrimos ben aquí. Sí, sí. Oh, va. Mira o pouco que tardou, mira que cortén, Porque cambia a cor, sempre dicimos que ao escaldar as cousas, cru, non? vale? Cambia un pouco a cor, está guai. Eso, Mola, vamos mola. a quitar un poquinho cru. Eso xa mo podes apagar se podes, por favor. Si, home. Mira, apagado. Entón, mira, traémoslo para aquí. Vamos a dar un corteciño. Ole. Así tamén aproveitamos Joder. para escurrir un poquinho a auga. Un recheo de categoría, eh? De Xulio Mato. Aí está. De nivel. Moi rico, jo, diferente, polo menos Sí, é sí, sí. unha maneira tamén de meterlle verdura aos rapaces. Recordamos a xente que leva queixo, leva a cebola, media cebola que estivo pochando e agora esas E agora espinacas que estas escaldou, que espinacas, canto tempo? Nada, 3 minutos. 3 minutos escasos. aquí escaldando. En Minutos directo. escasos, eso. Moi ben. Entón, mira, ahora temos aquí estes lagostinos Sí. que están, como vexas, sin cabeza, porque a cabeza Correcto. vamos a utilizar, eh? Como sempre, para darlle sabor, non? Eso é. Abrimos un poquillo o lagostino así Isto por detrás. interesa ver como metes aí o recheo. a ver. Ves como abre? Sí, sí. Abrimos un poquillo así. Sí, E pero aquí é claro. onde vamos meter o noso recheo. Ves? Este vamos a poñer así. Ah, pois ainda lle metes bastante, eh? Claro, este recheo vai despois dentro do noso Ah. salmón. Bueno, sí, digamos que non che quedou perfecto, pero vale. Non? Quedou moi Quer ben. dir, Ten que se ver todo. Quedouche así un pouco, bueno, pois... Isto vai é ir caseiro. tirando. Isto é caseiro, eh? Sí, sí, no, caseiro é, isto non está de- claro. Non é de facer fotos Eso está claro, eso fotos está en claro. Instagram de cousas que non existen. Isto Vale. existe, eh? Sabes que me pasa, Xulio? Que Dígame. estou un pouco preocupado porque Begoña viña moi graciosa, pero está calada, eh? Está calada, pero eso é que eso é Estou que está esperando por tramando ti. algo. Vou con ela, a ver, non sei se teño medo. Se me sale algún ben, avísote, vale? Sí, sí, se sai un ben, sobre todo saca aí unha foto. Vamos con Begoña, a ver. Hola. Pero como ves tan calado. Xa me É sin dixo bailar, todo a é mí. sin bailar, É eso que sí te que me é unha teño medo, sorpresa. hoxe. É lo por que me ter medo. Non sei, porque como viña está graciosa, dixen, eu non a mí sei. non me teñes que ter medo, eh? Bueno. Tengo que ter respeto. No, respeto sempre. Eu a ti respeto te, vamos, moitísimo, eh? Mira. Moitísimo. Así busco espiña, mira. Colles vale, así. vale. Ves? Ves? Espera, espera, atención, non é coña, dicho Begoña. Atención, señores, señores. Oxe, nesa sección especial que ten Begoña de non é coña, dicho Begoña, buscamos Mira. a espiña do salmón. Exactamente. Begoña. É moi fácil, é moi A ver, sinxelo, como é? mira. Paso o coitelo. Pasarlle o coitelo así, Ajá. e xa vas vendo as espiñas. Bueno, Esta... doulle. Sí, dalle aí. Ti sigue aí co Dalle aí. salmón. Sí, mira, podemos coller un así cunha... Non teño un coitelo pequeno, Pero pero cun tampouco son coitelo moi pequeno... complicadas de sacar. No, que Salen va. moi ben. Salen moi ben. Tes aí un par delas, tentí. Sí, Ostras. que maravilla, eh? Sí, sí. Estás atento. Estou moi atento. Mira, aquí nesta pota tes E aí nesa pota teño un poquinho de allo, Ajá. allo porro, unha cebola, Moi ben. vale, e uns ajetes. Moi Vale, ben, moi ben. entonces, E xa recende, eh?
Home, claro, os sofritiños estes están boísimos. E aquí podemos partir, neste caso, vamos facer unha salsiña de allo, porro, nata e manteiga, moi francesa. Vale, que pasa aí que nesta salsa o bo que ten que ter é que non pode coller color. Vale, para que nos quede o máis blanquiña posible. Pero meténdolle o allo porro que si ten ese verdor tamén. No, xa verás como queda. Non che vai quedar verde? Non me vai quedar verde, no. Leva moita nata. xa Vale, verás. vale. É importante que non colla moito cor, por iso hai que remexer, a ver se eres capaz. Vale. E agora vou cortar o salmón A ver se eres capaz de traballar, en dadiños. Vamos a sacar primeiro Pues isto. Ai, Dios. Mira, vamos a limparlle a barriga, así. A ver, vamos ver como cortas eso, Limpamos que de está barriga. interesante. Aí. Vale. Entonces agora ¿Y vamos a esto? cortar en dados. Vale. Vamos chegar casi a pel. Aí, Mima, así. que maneira de Aí. cortar, Porque afilei o coitelo antes de empezar. Aí. Escoita, vou chamar a convidada para que vexe isto, Por veña, dalle. Buah, vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe para que vexa como corta en dados, con que clase corta Begoña, que veña, por favor. Que clase. Mer de Cabo de Cruz en Moira, un aplauso para ela. Hola, Mer, benvida, arrímate aquí, por favor, que te queremos recibir como Deus Boa, manda. benvida. Bueno, huele de maravilla. É que claro, Gracias. é que ese é o problema que temos neste programa normalmente é que cheira moi ben Mira, sempre. Madre mía. Begoña, Vou cortar o contalle. peixe, ahora xa o teño en dadiños. E aquí teño un sofritiño de allo porro, cebola e un poquinho de ajetes. Voulle botar un cardamomo, así. Madre mía, tes un puzzle feito aí con... Aquí? Teño un puzzle aí. Tes un puzzle, pero que... Entón, aquí o que facemos? Aquí o que vamos facer xa é salpimentalo directamente na peza. Por que na peza? Porque sí. Vale. Porque A explicación me gusta. O que sabe, sabe. Claro, ¿no? ela dixo, porque non. sí, vale, pois nós quedamos Sí, mira, así, porque vale. collen exactamente, vai coller toda o sal que necesita tamén a Pero pena. iso é unha explicación. Sí. O sea, cando te pregunto, normal é que me digas por que colle tal, non que me digas porque sí. Non, Non me abriches un consultorio? sí. Pois porque cho digo eu. Vale, perfecto. Porque di Begoña, veña, xa está. Mira, aquí temos que botar xa un pouquiño da manteiga. Centinos para que que non se queime, non? Claro, aí está. Claro. Entón vamos a botar aí a manteiga. Un pouquiño, dixo. Madre pouquiño. mía, madre mía. E E agora, Eso damoslle un corte aí. Sí, Mira, sí, é un moitillo. damoslle un corte, Ah, saen de todo, mira, xa lle mira, van mira, salir. mira. Ah. Saen de sí. todos os tacos. Salen os taquiños, algúns a mellor hai que separalo porque non quixen chegar hasta o final. Pero bueno, xa No, están pero listos. moi ben, Ves, Como xa se salen nota todos. que sabe, Esto en vez de cociñeiros parecen pescateiros, porque fano de É que tens que ser maravilla. pescadeiro. No, Tamén, no. Madre mía. Sabes que É fácil, isto é moi fácil. É un Non coitelo sabes que- afilado e xa está, mira, como salen Sabes os que taquiños. Begoña Mer estivo moitos anos traballando no Grove, ela ainda que é de Berín, Sí. cerca de Berín, controla moito de peixe e di que lle encanta cociñar peixe. A mí encantan, sí. Sí. Estuvo moito no Grove, sí. Sí, a sí. mí gustame comelo. Xa, a mí tamén. Pero limpialo e cociñalo... Bueno, cociñalo da maneira sencilla que o cociño eu. Pois Porque hoxe- vexo aquí moita elaboración, a No, verdad. non é Xa tan temos complicado. listo, Hoxe imos mira. intentar darlle unha voltilla, E sin vale? espiña, deixino completamente sin espiña. Fenomenal. E agora que? E listo. Para a Nada, foto, ainda non. ahora vámoslo rebozar, pero espero por ti, se queres. Pois veña, marchamos con Xulio Mato a ver que nos conta. A ver. Vale. Arrímate Hola, aí a benvida. Xulio, por favor. Hola. Que E que nos Pois mira, conte o home de pois mira, Silleda eu teño como aquí- vai. Eu estou o allo tamén, que alimenta. O allo, cebola e un poquinho de manteiga tamén temos aquí, vale? E aquí teño os meus roliños, que che vou enseñar un para que vexas, que perdíchelo. Aí, E a cañota non lle gustou. eu colliche o teño mar feo. Un lagostino. Collín o primeiro. Vale, o polo máis feo. Mira, un lagostino, espinacas, un poquinho de queixo, teño 3 capiñas, un recheo para un salmón, vale? Vale. Mira, vamos a botar un poquinho de allo, Soa un ben, pouco, porque a está. mí me encanta o salmón e os langostinos Bueno, tamén, pois xa con está. lo cual... Pois xa está. Bueno, entón mira, Está allo feito. un poquinho de cebola en pó tamén. E aquí temos un poquinho de aneto, vale? De eneldo en pó. Madre mía. Entón, todo isto que vamos a facer é ilo botando aquí a Aneto nel. esta Se hai tixola. algún despistado, Sí, eso é. algunha despistada. Eu aprendín hoxe que se chamaba aneto, Non sabía, O pero... eneldo. Sí, Vamos a neto. sí. Ah. Entón vamos a ir facendo por Eso lado que raíz temos de as especias, que é o que nos vai quedar despois por arriba, vale? Vale, ir a ver, marcando un pouquiño. Mer, ti querías ideas, pedías ideas. Sí, Non sei que pero che parecen as ideas. Que me está descomplicando moito Por a que? vida. No, este é moi sinxelo. Moito. Porque eu teño un salmón moi sencilliño que o fago con... Isto é moi... Quero dicir, Esto de verdad que fai no cañotas, Creo que o podería facer eu, Esto fai no cañotas Pois, fai no tranquilamente. invítame. Porque Bueno, esto sí. é que é Tampouco sencillo. quero que pases mal con miña cociña. Sabes que pasa? Para min xa é todo un arte como
filetean, cuadriculan, O sea, que che vamos. poden pero eso- complicados os dous. Podelo Ou- pedir na pescadería que cho cuadriculen ou que cho laminen, Sí, eso podelo pedir vale, Sali, eh? Vale. Se tens que escoller algún dos dous, con cal quedas? A ver, depende do sabor. Vale. Pois vamos deixar que pense na zona de sufridores, despois chamámola, vamos a mandar para ali, damos un aplauso, vale? Pois vale, perfecto. Un aplauso para a Mer de Cabo de Cruz que está connosco na Volta co Prato. Ai, o salmón xunto ca anguía e a lampreia era tai pouco un habitual dos ríos de Galicia, sí. Un tipo de auga fría que é donde sempre importantísimo alimento nos países do norte de Europa e non só para o ser humano, ben vedes. Agora, case todos os exemplares, decío de Benvedes por ese oso, case todos os exemplares que chegan aos mercados son grazas á piscicultura. Noruega é a potencia mundial neste asunto e sei que os mellores salmóns veñen das súas xélidas aguas. Pero, ollo, que Chile tamén é agora un competidor importante. E que nos gusta do salmón? Pois todo, para que negalo. Sexa en lombos ou en toros, é un peixe aparente, de cor atractiva e sabor inesquecible. Sí, queridos platers, o salmón sempre é boa idea fritido ou a prancha en papillota ou afumado resolve calquera comida nun momento. E se queredes probar algo diferente, pois aquí están os nosos artistas coas súas voltas e reviravoltas. Entrade nas nosas redes en @voltascoprato e contádenos que vos parecen. Estos taquiños de Begoña, ¡ra! Como limpa. A ver, a convidada decía, Mer, que se lle fai un pouco difícil... Mira, Pero Begoña pero vouche quere dicir vir unha aquí cousa. a rebaixar a tensión. A ver, Isto, se non o facemos así, podémoslo facer frito inteiro. Vale. Entendes? Non ten por que ser así. Isto é unha maneira que nos quede máis así para picar, sí, o así taco. máis... Claro. A meter o taco na boca. Mira, e vamos rebozar con un pouquiño de clara de ovo, vale? Sí, sí, Un rebozado super fácil. Mira, témolo aí. Así. E agora vámoslo pasar a unha mezcla que fixen de fariña, Está con rebozando salmón, dúas claras de ovo. dúas claras e de agora ovo. fariña, eh? Claro. Que levaba isto? Fariña e pan relado. Vale, A mesma porcentaxe. vale, 50-50. Exacto. E así queda moi crocante, xa verás. É guai, eh? É guai esta idea. Mira, É aí. guai. Piches que sinxelo. Sí, sí. Si queres que che fagan os tacos na pescadería, eu creo que cho fan. E se non, pois falo en láminas mar finiñas ou en... Sabes que me parece? Que che parece? Que é máis fácil isto que rechear dúas veces. Home, claro, xa cho dixen eu ao principio, pero... Que va a par Bota de... ya nata aí. Que lle bota nata en donde? Ei, na Aquí. salsiña. Vale. Toda? Ves? A Xa, sal... leva, ahora mismo botelle coñá e viño. É que E cheira, ahora- estaba me cheirando como a coñao así. Agora eu. botar ya nata e listo. Vale. Mira Coña como e xa viño. colleu o salmón ao ir ca clara. Ole, ole, Xa ole. colleu perfectamente todo, mira. Buah, Colleu esta toda salsa a vai estar fariña. boísima, eh? Esa Esta salsa non, Entende? é un Esta top. non, Non estou falando contigo, Xulio Mato. Esta Esta salsa non, vai non. estar boísima, eh? Home, claro. Oh, Non como a de Xulio non me Mato, que recendo. só fai falar. A Xulio non lle gusta nada que, sabes, Mira, que e xa deixe- vou fritir, xa que vou deixe fritindo. por debaixo o seu prato, Non lle gusta Aí vai. nada. Hola. Ves como colle ca clariña? Xa colle o... Atención, estamos vendo os dadiños crocantes de salmón que está facendo Begoña Vázquez. Moi E ao sinxelo. lado ten unha salsa que ten pinta de estar boísima, que en teoría vai quedar branca. Eu non a Vai vexo quedar moi branca. branca de momento. Xa o verás que sí. Sí, Non sí. tes os ollos preparados aínda pa salsa. Sí, xa, aínda non se adaptaron. Ainda non se Begoña adaptaron. vai moi ben, de momento dalle unhas voltas a iso, Begoña, Sí, e non te non o preocupes. mesturei. Ai. De momento vou na triturar, eh? Vale triturar? Vale, sí, dentro dun ratiño vou na triturar xa. A salsa? Sí. Vale. Por Pero vou podes con- marchar. Por vou con Xulio Mato, mientras tanto. Como el pescado. Entendes? Este é un temazo, Xulio. Este ritmo se baila. O que é un temazo isto que teño aquí. Este é un temazo, Galicia. Galicia! Atende Esto este sí que- tema. esto sí que é un El tema temazo. de Xulio Mato. Son os seus Mira. recheos. Mira que... Mira. Oh, Requetecheos, Este é o que non che gustaba a ti. E que mira metiches que aí as pintazo. cabezas del Agostino E para darlle temos as sabor. cabezas para facer a salsiña que vamos facer agora, que xa vas a ver que sinxela, Juan. aproveitando os restos da fritura. Mira que Hola. cor máis bonita, que doradinho está, Sí. Mira, esta quería vir con nós, pero vai quedar aí. Guau. Vale, mira, entón agora, o que facemos sempre, aplastamos as cabezas, Hola. aquí como ves, sobraron dos langostinos, vamos a deixar na salsa, que non tiramos nada, vale? Como recende isto, Xulio. Hombre, no, pero está mellor aquelo allo porro, vale? Ti como allo porro, como langostinos. Salmón re-recheos, señoras e señores. Aí vai a pregunta de concurso. Que crustáceo emprega Xulio para o seu re-recheo do salmón? Lagostinos. Agostinos. Lagostinos. Ahora cas cabezas aí. Ahora cas cabezas, mira, Aplastando. botámoslle un poquinho de nata tamén, que vamos a facer a nosa salsa con nata. Mira, Ole. e vamos a ir quitando xa, retirando xa isto, vale? Moi ben, 664-483419, chamade a voltas co prato.
50 euriños en xogo. Que crustáceo emprega don Xulio? Lagostinos. Moi ben, aí o estades vendo, Aí Mira. estades vendo tamén algún lagostinos dentro dese salmón. Eso, Ah, non témolo aí. Mira, e agora vamos a rematar de quitar as... Buah, esa salsa vai estar Sí, boísima. e ainda por aí agora vamos a dar un toque diferente, Boísimo. xa verás, que vai moito co salmón. Co salmón é un peixe que admite moitas cousas, o sea, moitas variantes, moitas especies, moitos sabores. Guau. Mira, te vamos a botar aquí un poquinho de pemento doce moído Oh, e un toque oriental, vamos a botar unha poquinha cúrcuma. bueno. Vale. Veus arriba este, Ahora isto vamos a ligar ben. Uh, Isto é super sinxelo e agora botámoslle un poquinho de nata tamén. E vamos ter unha salsa super láctica, porque ten a nata, pero que super rico, rica, viñaches arriba. vistosa. Sí, a golpe de luns viñaches arriba, E a recende super ben, a que sí? Sí. Viñaches moi arriba a golpe de luns, Bah, que pasada. Que che parece? A salsa é que me flipa, Sí? En serio. No, a recende moi ben, Flípame moitísimo, sí. Ahora vamos a probar o punto de sal. Mira, axúdame así, probar. Espera, vamos a repartir cartas, Sí, que así me reduce, veña. Veña, imos a Pontevedra. María, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como Hola, está? María. Pois moi ben. Non sei se eres máis fan dos taquiños de Begoña ou do recheo de Xulio Mato. Home, pois os langostinos tíranme moito tamén, Ah, moi ben, María, así me Vini gusta. punto, a xente de Pontevedra vai con Xulio. De momento. Sí, eu creo que sí. Unha persona. Quédame con Xulio. Unha persona de Pontevedra. Bueno, veña, por 50 euriños, que crustáceo, que xa acabas de decir, non é por darche pistas, introduce Xulio Mato no seu prato. Os langostinos. Moi ben, 50 euros que Moi ben. marchan para Pontevedra. Eu espero que o de Begoña tamén este rico, Inda que non leve Seguramente. langostino. Estará bo. Está bo eso? Buah, Sí? hasta me sorprendeu a min, Do rico que está? Sí. Bueno, moi ben. Vale, María, xa sabes que podes vir cando queres, que estás convidada, vale? Pois moitas gracias. Veña, un bico. Chao, Chao, gracias por María. chamar. Hasta loguiño. Chao. Vou con Begoña, Moi ben, vai che Está gustar, boísimo isto, Vai che gustar, Está boísimo isto, de verdad. Galicia. Está boísimo, pero isto tamén. Mira os meus crocantes. Mira. Mira a salsiña, ves? De que color Non é branca. A ver, por favor, Non por favor. é branca. Que non é branco aquí? Bueno. Que non é branco aquí? Bueno. Como os teus ollos de brancos. Como o blanco dos teus ollos está. Mentira. Anda que no. Mentira. Sí, verdad. Va. Bueno, veña, vou dar a probar. Toma. Estamos vendo aí a salsiña que me dá a probar Begoña e os crocantes de salmón que están... Guau, mira. A ver a salsa esta. Que vou facer aquí? Voulle engadir un pouquiño de... Guau, está buenísima. Claro que sí. Oh. Oh, Mira os crocantes, que bonitos quedaron. Ah, pues, que O que fago, que é poñelos sésamo, un que é? pouquiño de sésamo, así. E agora vou nos engadir nesta salsiña. O sea, vanse rematar de cociñar aí. Están casi feitos. Están casi. Claro, isto solamente sería un segundiño de nada, vale? Guau. O facemos a botalos. Moi fan, sabes para que Aí. está moi guai isto tamén, para Listo. os cativos. Si isto comen os cativos, Porque bueno, moitas veces dámoslle así voltas Encántalles. como meterlle peixe, verdad? pois isto é unha maneira moi Os fácil. cativos. E os taquiños Sí. están moi ben, sí. Os rebozados aos nenos encántanlle. Moi guai. Bueno, fixados porque é espectacular, Xente da Oye, casa, baixar un poquinho o lume. anotad estas receitas, porque estamos facendo o salmón dunha maneira así que bastante pouco habitual, porque estamos acostumados aquí, que moitas veces non saímos Pero nin do ben forno, ves. nin da prancha, verdad? Pero facilísimo, isto fai no calquera. Fixadevos que fácil é, facilísimo. Fai no Bueno, calquera, super imos falar sinxelo. coa convidada, imos falar con Mer de Cabo de Cruz. Arrancamos, veña. Ahora é cando podes aplaudir moitísimo. Espera, Mer, espera aí, vou eu. Que viñaches con moita xente de Cabo de Cruz, non? Sí, e vin con todas, en especial con miña nai. Ai, sí. Pideume ela de vir Onde comigo. está a tua nai? Miña nai é esta artista de aquí. Hola. Vamos mandar un bico, é que non trouxen un micro para falar con ela, pero bueno, fala contigo. A ver, Eso. Contame que che parecen as receitas que fixeron, porque a mí, sobre todo, o que me parecen son sorprendentes. A mí me parecen que a fixeron rapidísima para toda a elaboración que teñen. O sea, me parece un gran traballo e que teñen que estar riquísimas. Pois eu digo unha cousa, está vendo aí a xente agora mesmo as dúas receitas. Nós moitas veces neste programa, como non temos tempos pois para moitas coccións ou demais, cambiamos unha por outra, non? Nós facemos maxia televisiva, como chamamos nós. Pero neste caso, as receitas van ser máis. Tempo real. O sea, as receitas están Por eso feitas digo. en 30 minutos, 20 minutos. O sea, que tampouco son tan complicadas se consigues que a peixeira pois, che corte Sí, como ti queres. si non tamén faría un esforciño. Si é que tal. O que pasa que, vamos, fixeron un tempo récord. No, é que é unha, un tempo a verdade récord que para son todo. Son unha pasada os dous.
En 2 minutos chámote para probar, vale? Perfecto. Estás preparada? Xa teño unhas ganas que morro. Fixeches a introspección cara adentro para saber o que queres degustar? Teño difícil, creo. É complicado. Teño difícil. Chámote, vale? Un aplauso para Mer, que está con nós, con a Voltas co Prato. Veña, vamos con Xulio. Atención, Galicia. Don Xulio Mato Pois mira, rebozou o rencheu, máis ben. Renchei, requetenchín. Requetencheu. Pero mira, Mira que ben se ve, interesante mira que ben se ve o prato. Estaban vendo na casa Sí. o prato. Sí, porque ten un bonus track, que son os dos Claro, lagostinos esos que nos lagostinos sobraron. por riba. E agora, mira, vamos a coller a salsiña Bueno. e vamos a poñer un pouquiño así, sin cubrirlo de todo, para que se nos vexa aínda o Bueno. peixe. E quedamos Salmón, un prato... lagostino, espinaca, salsa coas cabezas da espinaca e un par de lagostinos coronando este fantástico prato que fixo Don Xulio Mato. Un aplauso para él. Coronando. E botámoslle o verde. Qué maravilla. Vou ir con Begoña. Vou con Begoña. Por aquí. Vamos con Begoña, lo. Con Begoña. A ver. Vázquez. Para cá. Que che pasou? Cádrese. Aí está. Remata o seu prato, Vázquez. Voy. Veña. Sí, Mira. Sí, chef, poderías dicir. Encantaría. Bueno, non podría chamarche eso. É divulgador, Unha persona que non sabe nin facer unhas lentejas, Sí, como vou sí, chamar? divulgador. Ai, Dios mío, sí, divulgador. Sí, divulgador. Mira. Mira, Mira, moi señoras e sinxeliño. señores. E agora o que fixen é, vou botar un pouquiño de aceite verde, que fixemos o outro Hola. día, un pouquiño, aceite con perixel, Salmón crocante rebozado. Así. Salsa de allo porro, aceite verde por riba e un poquinho de muy bien. perixel Muy bien. con sésamo espectacular. Un fortísimo aplauso para a gran Begoña Vázquez, que é unha maravilla. Gracias. Crack. Bueno, imos coa pregunta de concurso. Begoña, que parte do ovo utiliza Begoña no rebozado do seu salmón? As claras. Moi ben, non é complicado. A No, clara. a clara. 664-4834-19. Agora sí que chegou o momento de que se levante Mer e de que veña a probar. Un aplauso para ela tamén, que o merece. Ven por aquí, Mer. Vamos palo. Aí está soando o noso grande amigo, o Kim Barreiros. Foi cando se fai amigo noso, de verdade. Digo eu. Non sei por cal empezar. Podes empezar polo que queiras. A verdade é que quedaron os pratos Bonitos. quedaron preciosos, Madre mía, Preciosos quedaron. Atención. o teu é, Bueno, o sea, bueno. este ou este, o sea, Empeza polo que queiras. Nós vamos repartir Sí, proba como cartiños queiras. porque, atención, sabes onde imos? No. A Lanzarote. Carai. Tere, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Ai, sí, pero ti de Lanzarote non és. Non, eu son de Feiro Muros. Sé de Esteiro, das Carrilanas, que bo. Gran sitio, Eso gran mismo, sitio. das Carrilanas, que este ano está un pouco difícil. Sí, un clásico de Galicia. Bueno, que tal? Que che parecen as receitas? Están moi boas as dúas. Bueno, vos non sabes se están que nos probaches. Bueno, pero a pinta teñen a Bueno, boa. eso sí. Bueno, Tere, por 50 euriños, que parte do ovo usa Begoña no rebozado do seu salmón? As claras. Moi ben, 50 euros que van para Lanzarote. Moi ben. A ver como che van os 50 euros, Tere. A ver como che os mandamos. Si non, Malo será. Un bico grande, gracias por Moitas chamar. grazas. Chao. Gracias. Hasta logo. Bueno, pois Mer de Cabo de Cruz ten que probar e está repetindo, parece, por aí. Estás comendo moito. Pois Mer Riquísimo. de Cabo de Cruz, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? ai, é que están os dous deliciosos. Non xa, pero... Pero inclínome polo do salmón. Don Xulio Mato, os seus salmones lagostinos! Pero está Bueno, señores, señores, nos marchamos. Pero estamos Queden coa todos actualidade, aquí, coa hora galega. Vémonos mañá. porque- No voltas co prato. Chao.